faga xustiza. Moitas gracias. Ola, eu sou Lorena e quero dedicarme á delineación de parques e xardíns. Son Mayra e quero ser xardineira. Ola, son Ana e quero dedicarme ao mantemento de fincas. Lore, podo pasar? Podo pasar? Teño que pedir permiso, Sí, autorización. Que estás a facer? Pois eu estou soldando aquí unhas pezas para facer aí un cerrado fora do instituto. Eu, aparte de estar neste FP Dual, tamén hai unha básica. Eu xa estuve na básica e quise seguir pois co Dual. Como diría Paco Lodeiro, que xeches dar un chanzo arriba, non? Exacto. E xo das. Bueno, o pechamento do contra o xabaril hai no que terminar. Así que dalle chispazo porque non poden invadir esas parcelas que ides traballar. Pero mira que xeito, co R, co M... Mario Soto, que eres director desta familia de formación profesional, tamén incentiva a propia vila, non? Home, sí, claro. Para Mugardos isto é un escaparate. Ademais dos ciclos de xardinería de grado medio e de aproveitamento e conservación do medio natural, temos ciclos de FP básica, é dicir, rapaces de 15 anos, temos aquí, e logo nos ciclos de dual de grado medio, pois temos incluso xente de 35, 40, incluso hasta 55, 60 anos. Así que, Mayra, xardineira. Xardineira. E por qué? Pois é algo que me gusta, é unha maneira de desconectar, aparte de traballar. Aparte de que apunteime un pouco por facer algo, porque non gustábame estudar, dixen, pois, se me dá ben, vou seguir con isto. Nos dedicamos a facer desbroces, a pasar o cortacésped, co sacho. E ti veste ben? Sí. Hai traballo? Sí, traballo hai e, de feito, non hai moitos xardineiros. Ai, as fincas, Ana! As fincas vanche quedar ben, Ai, esperemos que sí. Pim, pam, pim, pam, pim, Se non, pam. non cobramos. E sobre todo con isto, mira para a cámara, con alegría. É tal a dimensión que está a tomar a demanda de obra cualificada que mesmo vindes da cidade a Mugardos a formarvos neste centro. En Ferrol non temos esta opción. Xa digo aquí esta oportunidade, non o pensei. Apuntei e me dixen, se me collen, pois aí vamos. Fai falta man de obra cualificada en todos os sectores, pero neste especialmente notase esa necesidade. Sí, é dicir, nós cando nós temos contacto cas empresas, é dicir, nós temos dous ciclos de formación dual intensiva, entonces a comunicación cas empresas é constante. E sí que é verdad que sobre todo nas empresas de xardinería en primavera hai un boom de traballo importantísimo. Entonces, que pasa? Que non dan abasto e necesitan profesionales. Na FP hai alternativa? Hai moitas alternativas na FP. Se non sabes que facer, pois aquí podes encontrar un bo futuro e un bo traballo por resto da tua vida.